¡A merenda! ¡Selfie! Hey, kids, non queredes lanzarvos ao río? Pero estás tolo, Fante. Co frío que vai. Se nos tiramos ao río imos pillar un bocatano. Non vos vai pasar nada. Ídelo pasar moi ben. Xa veredes. Eu paso. Fante, non sei. Ai, pero... A auga. Que lle pasou á auga? Rafabuloso! A auga está dura. I told you. Xa cho dixen. Non che ia pasar nada. Ben, algo pasoume. Levei un trompazo. Tutu, axúdasme a levantar? Sí, a ver. Vaya, sí que escorrega. Claro, porque é xeo. It's ice. Hop. Agora ti, Rafa. Vamos. Thank you so much, Fante. De nada, Rafa. You're welcome. Sabedes por que se converte a auga en xeo? Eu sei, no. Porque uns extraterrestres meteron o mundo enteiro nun conxelador. Case. En realidade, ten que ver coa posición da Terra no espazo e por como está inclinada con respecto ao Sol, the Sun, que é quen nos dá calor. Pois hoxe non te estás esforzando moito, Agora vai frío, pero que pasa pola noite? Que aínda vai máis frío. Iso é. E últimamente as noites son máis longas e os días máis curtos. Sí, iso é certo. E temos moito menos tempo para xogar na rúa. O sol regálanos calor durante todo o día, quéntanos. Pero como agora pasa menos tempo con nós, pois vai máis frío. A ver, Soliño, ese quedes aí quieto e nos das verán todo o tempo. Entón, Rafa, habería xente noutras partes do mundo que viviría permanentemente no inverno. É de noite. Xa, claro. Pero é que vai moito frío. Sí que vai. Agora mesmo estamos a menos 10 graus. Que é iso? Un termómetro. Un ter qué? Un termómetro. Vedes estes numeriños? A barriña vermella sinala a temperatura a que estamos, que se mide en graus. Canto máis alta estea a barriña, máis calor vai e canto máis abaixo, máis frío. Pois agora está un pouco baixa, non? Ajá. Estamos 10 graus por baixo do cero, que é a temperatura a que a auga empeza a conxelarse. Ah, por iso o río está tan duro. Conxelouse co frío, Fante. Iso é. E cando a temperatura volva a subir, desconxelarase e a auga volverá ás presas por el como sempre, pero por agora é unha divertida pista de patinaxe. Sí, patinar patínase, é moito. Se non pregunta yo ao meu traseiro. É o meu. O xeo pode ser moi divertido. Ai, sí. Nunca xogastes a facer formas con el? Eu non, nin eu. Seguídeme, follow me. Mirade, isto é auga líquida, que con este frío pronto se transformará en xeo. Se a deixásemos aquí, nunha hora teríamos unha chea de xeo con forma de botella. Pero xa veredes que ocorre cando a deixamos a refriar neste recipiente. Non vexo que pase nada. Iso é porque hai que esperar máis ou menos unha hora. Unha hora? Imos estar esperando unha hora. Vai a lata. Non será tanta lata se esperamos tomando un chocolate cantiño. Ah, sí! Imos á casa de Tupa, que seguro nos prepara un ben rico. Choco chocolate, choco chocolate. Que rico estaba, Sí. E logo podemos facer máis xeo. E esperamos un anaco tomando outro chocolate. E logo outro, e outro, e outro máis. Iso sí que é un planazo. Xa pasou unha hora. A auga xa debería estar conxelada. Mirade, que duro está. Sí, é frío.
A ver. É certo. Podémoslo sacar. Of course, claro que sí. Un par de golpiños e listo. Boites, que chulas. Imos ver que temos por aquí. Mirade, isto é un cubo que ten 6 caras iguais en forma de cadrado. Este é un cilindro que ten un círculo de cada lado. Interesante, moi interesante. Este é un cono que do mesmo xeito que o cilindro, por unha banda ten un círculo, pero pola outra termina en pico. Que chulo. E a este chámaselle tetraedro. Tetra qué? Tetraedro, que por unha banda ten forma de cadrado, pero pola outra tamén termina en pico. Non vos recorda algo? Onde vin eu isto? Xa sei. É como unha pirámide de Egipto. That's right, iso é, un pouco máis pequena e fría que as de Egipto, pero é unha pirámide. E esas que son? Pois esta é unha semiesfera, que xunto coa súa compañeira forman unha divertida pelota coa que xogar no río xeado. Estupendo. Fantástico. Pasa, Matuto. Nenos, non se pode saltar así. Ao río hai que baixar a modo. Fixádevos, hai que poñer ben o pé, a modo, Ai! Xa vemos o ben que o faz. Así que vos rides de min, Pois xa veredes como vos rides cando vos pille. Veña, parte. Agora veredes.